Grazas a todos por vir a este primeiro, bueno, non dicimos primeiro porque xa levamos con uns cantos actos dentro do programa das Festas do Cristo, pero sí como se dixéramos a actividade máis artística, no? que ten o programa das Festas do Cristo. Como ben sabedes, ese programa sempre contén ese elemento, no? que é a arte en todas as súas disciplinas, e este ano pois non podemos ter un artista máis disciplinar, no? Valga a redundancia, porque a calidade como artista de Anxo Baranga é case tan grande como a súa modestia. El sempre di, bueno, eu non fago, eu fago o que podo, fago tal, sempre falando en plural e sempre facendo referencia aos furafollas, no? Porque el, ese alter ego que el ten cos furafollas, pero aquí non queríamos os furafollas, queríamos a Anxo Baranga, como el se denomina, en construcción, que iso é o que é esta exposición. Pero esta exposición é moito máis, e ese moito máis eu quero que despois vos lo conte el. Pero deixádeme primeiro agradecerlle a el por ter aceptado este reto, que non é sinxelo. Eu sei, atopeino hai unha horiña sentado nun banco respirando para relaxarse. En mirade que non tentaba a Sanxo, pero estaba no banco respirando porque di que se pon sempre nervioso. Primeiro, eso, Anxo, agradecemento de parte do Concello para ti por ter aceptado tanto o reto de ese cartel que non sei os que virán, pero é un dos máis orixinais que teñen conformado o cartel das Festas do Cristo en todo ese percorrido que as festas teñen feito. Despois, agradecer, como non, a banca, a Fundación, pola cesión deste espazo, que esperemos en breve poder contar con un espazo propio no Concello, pero este, a pesar de que non é unha sala propiamente do Concello, a verdade é que nos sentimos en casa. Moitísimas grazas, Roberto, Alberto, por ese traballo para que todo isto poida ser posible. E grazas, como non, a todos vos